Bueno, pois nada, aquí podedes ver un pouquiño como é a nosa forma de traballar, todo o facemos nós, todo é artesanal, todo é traballo da militancia, todo é desenvolver pois as pancartas, pois vamos, todos os materiais que utilizamos, pois todos os desenvolvemos nós aquí na propia sede. Entón, claro, para poder facer eso temos que ter unha sede que este máis ou menos presentável para poder atender a veciñanza e para poder atender a vos, aos medios de comunicación. Entón temos que ter aquela parte un pouco arregladiña para poderlo facer, e logo temos aquí todo isto un pouquiño en plan trasteiro para poder traballar. Entón aquí vedes, pois isto é pois os enrollables que levamos aos distintos actos, pois aquí tenemos un casón que ten unha parte do fondo que levamos para os actos, para ter un pouco, a facer os actos un pouco dignos. Aquí temos distintas pancartas que se levan ás manifestacións, están preparadas xa para levar, igual que aquí pois todo o que é tema de bandeiras para levar esas manifestacións. E logo por aquí, un local pequeniño, temos outro pequeño trasteguiño que é onde temos todos, pois aquí claro, nós temos todo tipo de produtos que temos que utilizar pois para desenvolver todo o aparato mediático que nos podemos ter. Entón, bueno, temos obviamente estes días estamos en plenas eleccións, moito traballo, moito esforzo, todo iso temos todo así un poquinho revolto, pero a realidade é que é unha sede de traballo, non é unha sede para quedar ben. De verdade que aquí traballamos moito e traballamos todos por convicción, porque aquí ningún de nós cobra ningún carto polo seu traballo, é todo traballo de militancia. Logo, bueno,